Imos ca información deportiva. Boiro acolle este sábado unha nova edición da velada de boxeo memorial Luís Torrado Treus. O evento reunirá 9 combates e terá carácter solidario para apoiar a Daniela Otero. O pabillón de Barraña converterase este sábado no epicentro do boxeo coa celebración do terceiro memorial Luís Torrado Treus. A velada, organizada polo Club Torrado Treus coa colaboración do Concello de Boiro e da Federación Galega de Boxeo, comezará ás 8 da tarde e contará con 9 combates, 4 amateur e 5 neoprofesionais. Terceiro memorial xa de Luís Torrado Treus, veciño daqui de Boiro, traballador daqui do Concello. Para nós é todo un orgullo, a verdade é que estamos moi contentos e moi orgullosos, repito, de poderlle facer esta homenaxe cada ano, non? Porque, fixo moito por este deporte do boxeo, os deportes de contacto en xeral, pero aparte de ser un gran deportista, foi unha gran persona que todos temos en estima, e como digo eu sempre, as boas persoas nunca falecen, non? Porque sempre quedan na nosa memoria. Entre os participantes haberá boxeadores locais, deportistas chegados de outras comunidades e tamén un combate de nivel élite. Temos un competidor do noso club e despois ven xente de fora. Hai combates amateur, élite e neoprofesional. A edición deste ano contará ademais cun marcado carácter solidario, xa que a recadación irá destinada a Daniela Otero, unha rapaza boirense que padece unha enfermidade non diagnosticada. Este ano en especial vamos a colaborar para unha causa benéfica para a axuda de Daniela, xa que ten unha enfermedade que non está diagnosticada. Entonces, esperemos que este ano na velada de boxeo deste ano que haxa boa afluencia de xente para poder colaborar o máximo que se poda e intentar que a recaudación se poda ser para ela. En da organización destacaron a importancia de unir deporte e solidariedade nun evento que homenaxea a figura de Luís Torrado Treus, moi vinculado ao impulso do boxeo e dos deportes de contacto en Boiro. Creo que o boxeo é un deporte moi solidario. Sempre que se necesitou a axuda do boxeo, ali estiveron os boxadores, sempre colaborando. Espero que o público volva a volcarse como cada ano e que disfruten dun espectáculo como o espectáculo do boxeo. As entradas poden adquirirse de forma anticipada por 12 € ou en taquilla por 14.